Boa tarde, graciñas a todas as deputadas e deputados nun día caluroso e ademais xa van unhas cuantas comisións xa levan ustedes. Ben, entonces, pois vamos a comenzar a comisión correspondente á data de 21 de xuño, comisión ordinaria. Comenzamos por o punto 1, que é ata da anterior, correspondente ao 16 de maio de 2018. Se non advertiron ningún erro, pois aí o señor secretario ou fedataria, por tanto, é o responsable de redactar a acta de acordo co... Entendo que queda aprobada por unanimidade, e o cual lle agradezco. Pasamos ao punto 2, que é o nomeamento do xurado da 15ª edición do Premio de Narración e Ilustración Pura Dora Vázquez, de Literatura Infantil e Xuvenil. Quero pensar que os grupos xa designaron as persoas que van a formar parte do xurado. Creo que non hai moito máis que cosa. Se queren, damoslle lectura. Don José Manuel Fernández López, proposto polo Partido Popular. Don Carlos Rodríguez Calvo, proposto polo grupo do PSDG-PSOE. Don Mario González Sánchez, proposto polo grupo de Democracia Ourensana. E don Xosé Manuel Cid Fernández, proposto polo grupo do BNG. De acordo. De acordo. Pasamos ao punto 3. Moción do Grupo Socialista para a posta en marcha dunha rede cultural propia da Deputación de Ourense. Ten a palabra os autores da moción, quere decirse o Partido Socialista, o representante do Partido Socialista Obrero Español. Moitas gracias, presidente. Moi boas tardes a todos e todas. Outra vez, nada, esta, eu me imagino que xa lerían todos o que a proposta, o que traemos esta moción aquí. O éxito desta moción é que queremos mellorar un pouco as eivas que se encontra sobre todo no reparto das subvencións, no plan Tarazana, que todos coñecemos, que é para fomento de artes escénicas e musicais. Vou pasar xa a lectura de acordos, que o primeiro punto di que esta Diputación poña en marcha a rede cultural da provincia de Ourense, que agrupa a oferta cultural, musical, escénica e audiovisual, así como a oferta recreativa de festivais e actividades de carácter sendeiro, co obxecto de que os demandantes, entidades locais, entidades sen ánimo de lucro e comisións de festexos, segundo caso, teñan unha mesma plataforma acceso a toda a oferta de fomento da cultura cofinanciada pola institución provincial, que a partir da creación desta rede se establece unha serie de criterios, como os sinalados nesta moción, que fomenten a diversificación e o aumento de calidade de oferta, así como acceso en termos de equidade tanto para as compañías como as entidades promotoras de actuacións. Nada máis, moitas gracias. Teñen a palabra os grupos para intervir. En primeiro lugar, se quere facer uso da palabra o señor representante do Bloque Nacionalista Galego. Non. Moi ben. O señor representante da Democracia Ourensana non fai uso da palabra. Por a nosa parte, xa lles anuncio que nos vamos a abster, que vamos a estudar en profundidade o tema e que tomaremos a decisión máis axeitada no pleno. Que podemos... Votamos, claro. Digo que a nosa postura... No punto número 2 non había que votar. Sí, bueno, eu entendín que como é a proposta dos diferentes grupos que se adoptaba o acordo por unanimidade. Eu entendía que había sido a proposta, non había ninguna diverxencia, era a liberdade dos demais, e daba por suposto, perdonen que non o dixen, entendía que asentían todos, e, por lo tanto, non nos sometíamos a votación, algo que, outra cousa que non souperan e que dixeran, pois, non sabemos a quen propuxeron, e tal. Por lo tanto, ten vostede razón, hai que someter a votación, será a miña obriga, é dicir, sometes a votación e votamos. Parece que sería por unanimidade. Pero, bueno, eu entendín que o lelo e asentiron, pois, entendía que era así, pero ten vostede razón. Moi ben. Bueno, pois entón sometemos a votación o punto no que estábamos, que é a moción do Partido Socialista, que é o punto tal para que non exista erro. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Moi ben. Pois moitas gracias. Pasamos ao punto seguinte, que é moción de urxencia. Non hai ninguna, que é o punto número 4, e pasamos ao punto 5, que é rogos e preguntas. Os señores deputados e deputadas poden facer aquel rogo, aquela pregunta que estimen convinte.
pois, se non hai ningún rogo, ninguna pregunta, agradecerlles a súa presencia e tamén a brevidade. Cúmprese esa máxima de que